Ben, aquí temos o segundo exercicio do plan de viabilidade. Neste caso, determinar os resultados dos próximos 3 anos dunha empresa, nos que nos dan estes datos. Por lo tanto, temos que facer a conta de resultados dos tres próximos exercicios. Ben, como no caso anterior, teríamos a plantilla creada, pero sin ningunha operación feita. E agora o único que temos que facer é traslado dos datos que temos aquí. Entón, nos din que as previsión de vendas anuais ascenden a 120.000 euros. As vendas anuais ascenden a 120.000 euros. Así que o primeiro ano, ingresos por vendas, 120.000 euros. Recordade que, salvo que se diga o contrario, as vendas son sempre sen IVA. Cando falamos de cobros e de pagos, estamos falando xa de cantidades con IVA incluído. Pero cando falamos de ingresos e de gastos, os importes son sempre sen IVA. E por suposto, nunha conta de resultados, os datos van sempre sen IVA. Ben, as compras son 58.000 euros. Pues trasladamos aquí 58.000 euros. Gastos de persoal. Os salarios 30.000. As cotizacións á Seguridade Social 10.000. Así que gastos de persoal 40.000. O inmobilizado material está composto por investimentos que ascenden a 100.000 euros e a amortización será do 10% anual. Recordade que nos poden dar, para o cálculo das amortizacións do inmobilizado, nos poden dar o dato mediante unha porcentaxe, como neste caso, ou mediante a vida útil do inmobilizado. Se nos din que a vida útil do inmobilizado é de 10 anos, teremos que dividirlo entre 10, ou que é o mismo, calcular o 10%. Son equivalentes. Se nos din que a vida útil son 20 anos, pois temos que dividir entre 20, ou aplicar o 5%. Se a vida útil é de 5 anos, pois temos que dividir entre 5. Bueno, neste caso, a amortización son 100.000 euros anuales a un 10%, 10.000 euros. Ou se queredes, facemos aquí a operación. Igual a 100.000 por 10%. 10.000 euros. E outros gastos, 20.000. Outros gastos, 20.000. Non temos máis. Si, dice, as cotas de devolución do préstamo son 20.000 euros anuais, compostas por 15.000 euros de intereses e 5.000 de amortización. Temos que estar pagando, todos os meses, todos os anos, 20.000 euros para devolver un préstamo. Pero deses 20.000 euros, estamos, por un lado, pagando os intereses, que son 15.000, os xuros, son 15.000 euros, e o resto, 5.000, é de devolución do préstamo. A cota do préstamo, estos 20.000, é por unha parte devolución, 5.000 de devolución, máis 15.000 de xuros. O gasto para a empresa son os xuros, os intereses, non a cota completa. Estamos pagando 20.000, pero os intereses son só de 15.000. Así que trasladamos ese dato aquí, intereses de débeda 15.000. Bueno, completamos o cadro. Agora, as operacións. Ingresos. Ingresos son ingresos por vendas máis outros ingresos. Punto. Gastos. Gastos é a suma de todos os gastos que temos aquí. Poderíamos utilizar a función de autosuma. E agora selecciono o rango e dou a intro. Vale, utilicei a función suma, que todos debería de saber empregar, e se non, que tamén valería isto máis isto máis isto máis isto máis isto. Vale, aí va, algo fixen mal. B11 máis B12
aquí, mira, estes 2 puntos aquí que metín aquí, chas, e que repetín, aí está, B11 máis B12 máis B13 máis B14 máis B15. Pumba. Polo tanto, o beneficio antes de impostos é os ingresos menos os gastos de explotación. Os gastos financeiros son os intereses. Así que o beneficio antes de impostos é igual a o beneficio antes de intereses e impostos menos os intereses de débedas. Bueno, o imposto sobre sociedades neste caso é cero porque é negativo. Isto é negativo e cando é negativo non temos que pagar impostos sobre sociedades, senón sería o 20, bueno, depende das circunstancias, o 25% do beneficio antes de impostos. E o beneficio despois de impostos sería o beneficio antes de impostos menos o imposto sobre sociedades, que neste caso non hai. Isto menos imposto sobre sociedades. Vale. Xa temos feito o primeiro ano. Que pasa o segundo ano? Veamos o enunciado. Epa. Aquí. Prevemos que as vendas e as compras e demais gastos crecerán nun 2% anual. Todos os gastos e todos os ingresos van a crecer nun 2% anual. Pois, o segundo ano, isto será igual a isto por 1,02. Ou, se o preferides sería igual a isto máis o 2% por isto. Vedes? Crecemos nun 2%. Nos dicen que crecemos un 2%. Logo, as vendas do segundo ano serán 120.000 máis o 2% de 120.000. O contido da celda B7 máis o 2% do contido da celda B7. E como o ano 2003 vai a crecer na mesma proporción, copiamos a fórmula. E xa está. Esta formulilla tamén a copiamos para aquí. Estas fórmulas tamén as copiamos para aquí. A dos gastos de explotación. Os consumos de existencias van a crecer igual que este. O sea que faríamos o mismo que fixemos aquí. Ou directamente fago un copia-pega. Botón dereito copiar. Botón dereito pegar. Copia a fórmula esta que había aquí, que era multiplicar, era isto máis, mirad, es isto, a celda B11, máis o 2% da celda B11. Bueno, e esta mesma formuliña a copio para os gastos de personal, pero atención, non para as amortizacións. As amortizacións de inmobilizado non varían, así que as copiamos. Chas. E os outros gastos crecen na mesma proporción que o resto dos gastos. Así que podo coller esta formuliña de aquí e copiala aquí, ou volver a facelo, se queredes. Isto máis o 2% por isto. Pumba. E copia a fórmula aquí. Quedaban por copiar estas dúas aquí. Copio esta fórmula total aquí. Os intereses. Bueno, as cotas do préstamo son sempre as mesmas durante toda a vida do préstamo. É certo que os intereses van cambiando. Pero bueno, como non nos dan ningunha información, entendemos que son os mesmos intereses durante toda a vida do préstamo. Bueno, e temos perdas durante os 3 exercicios. Ben, é posible. Cos datos do enunciado, pois, efectivamente, temos perdas. Teríamos que modificar.
con modificar as vendas anuais, e en vez de poñer 20.000, 120.000, poñemos 140 ou 150.000. Bueno, con 140 tampouco nos chegaría, por lo menos o primeiro ano. No, nin o primeiro nin o segundo. Necesitaríamos 150.000 euros. 150.000 euros para ter beneficios. Pero bueno, o enunciado poñía 120.000, así que así nos quedamos. Listo este segundo exercicio. Pasamos ao terceiro. Ben, aquí temos o terceiro exercicio. No terceiro exercicio o que temos que facer é un cadro de previsión de tesourería. E aquí nos aparecen os datos. Nos indican que partimos dunha situación de 3.500 euros ao primeiro día do ano, e despois aquí temos os cobros e os pagos do resto do trimestre. Bueno, temos a plantilla e, como sempre, eliminamos os datos, porque así é como se nos presentaría no examen. Entón empezamos. O saldo inicial nos di que son 3.500 euros. 3.500 euros de saldo inicial. Os cobros por vendas, pois 15.500. 15.500 o primeiro mes, 12.800 o segundo e 14.900 o terceiro. Os pagos por compras, 6.500, 5.800 e 7.600. Os gastos de personal, 3.800 e 950 de Seguridade Social, salario máis Seguridade Social, cada un dos meses, igual a 3.800 máis 950. Copio esta formuliña que fixen aquí nos outros dos meses. E temos outros pagos de 1.250 euros. Bueno, vemos que temos aquí un montón de partidas que non vamos a utilizar. Poderíamos borrar ou, bueno, e escribir aquí outros pagos, ou utilizar unha das que xa temos existentes, pois, por exemplo, pagos por outros servicios, que eran 1.250 cada mes. E por último temos unha compra de inmobilizado que fixemos en marzo por 4.000 euros. Un pago por unha compra de inmobilizado. Recordade, cando nos falan de cobros e de pagos, estamos incorporando o IBE, vale? Cando falamos de cobros e pagos, se nos falaran de vendas e gastos, de ingresos e gastos, teríamos que incorporarlle o IBE. Bueno, neste caso eran 4.000 euros de compra de inmobilizado. Xa temos incorporados todos os datos, só temos que completar as fórmulas. Cobros de explotación é este de aquí, e o mismo para febreiro e marzo, así que copiamos a fórmula. Pagos de explotación é a suma de todos estes pagos. Utilizo a función autosuma, selecciono o rango e doulle a intro, e esa mesma fórmula a copio. E por último, o saldo final. Saldo final, que é igual ao saldo inicial, máis os cobros de explotación, menos os pagos de explotación, menos os pagos de activo fixo, menos os pagos de cuotas de amortización de préstamos, menos as cuotas de amortización de préstamo a curto plazo. Ben, o primeiro mes nos quedaron 6.500 euros de saldo final de tesourería. Este saldo se arrastra para o seguinte mes. En xaneiro empezamos con 3.500 euros e acabamos con 6.500. Pois son o importe co que empezamos o mes de febreiro. Se copio a formuliña esta cara aquí, me dá que o saldo final en febreiro son 7.500, que son os que empezo en marzo. De acordo? Así que este é o resultado da previsión de tesourería para o primeiro trimestre. Saldo inicial máis cobros de explotación menos pagos de explotación
menos o resto dos pagos, que son os de activo fixo, préstamos a largo e préstamos a curto, nos dá